Bonjour, como se va? Somos a clase de sexto de primaria e imos a falar de Francia, das súas linguas e das cousas máis importantes que ten. En Francia, a lingua máis importante e oficial é o francés. É a lingua que se fala en todo o país e que se utiliza na educación, no goberno e nos medios de comunicación. Ademais do francés, hai varias linguas regionais que son importantes en diferentes áreas do país. Algúnas delas son: You are the one for me, for me, for me formidable. But how can you... Bretón, falada en Bretaña. É unha lingua celta que ten unha rica tradición cultural. Alsaciano, unha lingua xermánica que se fala na rexión de Alsacia, cerca da fronteira con Alemaña. Occitano, falada no sur de Francia, ten varias variantes e é parte da herencia cultural da rexión. Catalán, fálase na rexión dos Pirineos Orientais, cerca da fronteira con España. Corsu ou córsico. Esta lingua fálase en Córcega e ten influencias tanto do italiano como do francés. Et puis le reste on s'en fout. You are the one for me, for me, for me, for... Aínda que o francés é a lingua predominante, estas linguas regionais son importantes para a identidade cultural dos seus falantes e están promovidos en algunhas áreas. É fascinante ver como a variedade lingüística enriquece a cultura de Francia. La mer, qu'on va danser le long des galles claires, a des reflets d'argent la mer. Agora falaremos do máis importante que podes ver en Francia. Estas son algunhas das recomendacións que seguro che encantarán. Au ciel d'été confond ces blancs tons avec les ondes si pures la mer. A Torre Eiffel. Este famoso monumento francés é un símbolo de Francia. Podes subir e gozar dunha incrible vista da cidade. Près des étangs s'élan roseau mouillé. O Museo do Louvre é un dos museos máis grandes e fermosos do mundo, onde podes ver obras de arte famosas, como a Mona Lisa. La mer les a versés. O Pazo de Versalles. Este impresionante pazo é coñecido polos seus fermosos xardíns e a súa historia real. É un lugar perfecto para aprender sobre a historia de Francia. A Catedral de Notre Dame aínda está en restauración despois do tremendo incendio que sufriu hai anos. Segue sendo un lugar fascinante para coñecer a arquitectura gótica e a historia de París. Os xogos populares. Le Monchois é un xogo típico de Francia, parecido ao xogo do pano. Hai dous equipos enfrentados. Unha persoa cun pano no medio di o número dun xogador. Saen correndo e o que colla primeiro o pano gaña. Hai que destacar que neste ano 2024 celebráronse en Francia os Xogos Olímpicos. Pour la vie.
Francia é un lugar cheo de historia, arte e cultura, e ten moito que explorar. Espero que vos animedes a aprender máis cousas sobre este fermoso país. Au revoir! Voyage, voyage.